Ola, son Olalla Rodil, son deputada do BNG no Parlamento de Galiza e quería sumar a miña voz a de tantas persoas que están amosando públicamente o seu apoio ao De Las Fest, un proxecto moi interesante de apoio á cultura do noso país, á arte urbana e, sobre todo, que é algo moi, moi importante, a visibilidade das mulleres traballadoras da cultura e especialmente as artistas urbanas do noso país. E quero convidarvos a todas e a todos tamén a que apoiedes este proxecto a través da campaña de micromecenazgo, de crowdfunding que teñen posto a andar e que remata ademais nestes días, porque a min tamén me pinta o De Las Fest.